O seguinte que teño rematado, xa vos comentei, Charlandra, que xa comentei cando ensinei a outra versión que teño feita, que se empeza por aquí e vas aumentando simétricamente en ambos lados hasta que chega un punto no que aumentas dun lado e do outro non, e así vai decrecendo dun lado. Sempre estás traballando o mesmo número de puntos, en realidade, e vas quitando un lado para poñer outro, hasta que chegas aquí. Está feito cunha Malabrigo Sock, que é este cremita, e o moer, esta cousa maravillosa, é un moer de Robledal de la Santa, que me sobraron aquí 12 gramos, creo recordar. E non sei se o vedes, pero ten unhas manchiñas de cor verdes, azuis, creo que se nota máis ou menos. É moi bonito. Teño moitas ganas de bloquealo para que poidades ver por completo como é. A miña idea é gravar un vídeo do bloqueo, porque estou subindo cousiñas a TikTok e creo que sería moi curiosiño que os antes e despois destas cousas encantame ver.